Pro deso. De feito, eu na miña casa teño un banquiño. Tes un banquiño? Sí, porque eso facilita o que ven sendo a evacuación. Sí, exacto, que metas as pés nun altillo, ou neste caso, se é como de cuclillas, vamos, isto é científicamente comprobado. E fortalece cuádriceps tamén, seguimos traballando en todo momento do día, aproveitas. No, pero sí que eu notei, non é? Provei unha vez. No, sí que os expertos sí que non lo recomendan. Cando vou a calquer baño e non está, pois mira, busco unha papeleira ou algo así. Para os que teñen de posición lenta. Os que teñen de posición rápida non lle fai falta ningún banquiño. E que vos parece o de Suiza, de non tirar da cadea de noite? Está moi ben, non? Espeluznante, non. A min, eu entendo que ás veces molesta, non? Nese silencio sepulcral da noite que escoitas a cadea do veciño. Pero entón, que faz? Se precisas ir ao baño... Depende do que fagas. Un cubo de agua... Non, eu tiro sempre da cadea. Claro, pero se é pipí non hai que tirar sempre, que ademais é un gasto de auga. Porque tampouco pasa nada. Home, pero iso despois non sei, pois que non xo deixar iso aí, para que? Tens que pechar a tapa do váter. Home, xa, pero non, cadea sempre, pro cadea. Cada vez que vas ao baño, cadea. Cadea perpetua, di. Vas ao baño e tirar da cadea. E digo tamén, por respecto á persoa que veña detrás. Claro. Porque se non vives só, vas hoxe ti ás 2 da mañá ao baño e como vai a outra persoa coa que convives e unha hora despois, é como non. Ti imagina que se sentou mal a ti, a tua parella, a cena. Supoño que non se referirán a estes casos. Si tens un baño só, pois un no váter e outro no bidé. Que romántico, Maximino, que romántico. Maximino, despois do que nos dixeche hoxe, estou pensando nunha cousa. Ti polas noites vas, falo sentado, dis para non salpicar. Pero será para non desvelarte tamén, para volver a enganchar os ollos. É pouca luz apagada, Claro, é que sea técnica, con luz apagada. Bueno, mellor habería que implantar en cada habitación un orinal como antes. É que a mí pasoume un caso, bueno, non sei como andamos de tempo, pero pasoume un caso en Portugal que foi un hotel, na miña habitación eu saio e teño o cuarto de baño á direita, non? E por pouco mexo no armario. Porque es medio dormido. Memoria muscular, que lle chaman, non? Sí. Pero a mí gustoume, quero abrir melón con este tema do baño, porque falaba él de, bueno, de que Maximino, cantos anos levas casado ti, Maximino? Moitos. Porque para dicir, se tendes un apuro conxunto, un que o faga no bidé e outro no retrete, tens que levar toda unha vida e esa esposa ten que ser unha santa. Desde o ano 90, cada un debería ter o seu aseo. Iso é a situación ideal. Non compartir opino igual. Retrete se pode ser. Eu criei nunha casa que tiña 4 baños. E cada vez que vou a unha casa onde só hai un baño, paso mal. Claro, pero a xente hoxe que ten que conformarse onde estiven eu, éramos 19 para un baño. Claro, pero a xente que ten que conformarse cun espazo máis pequeniño de casa, que hoxe en día pois teñe que mercar pisos dunha habitación, un cuarto de baño, 2 habitacións como a moito. Neses casos hai que convivir, non? Non queda outra. Non queda outra. Pero bueno, se teño que tirar unha habitación para meter outro cuarto de baño, tiro unha habitación e meto outro cuarto de baño. Eu estou con Edi nisto, sí. Máis cuartos de baño, menos dormitorios. Sí, fai falta, sí. Dormir xuntos que ir xuntos ao baño, Maximino. A ver... E co bidé me deixou. Na miña casa non temos problema que temos 3 baños, pero quer dicir que en caso de que houber alguna emerxencia, pois non habría... Tens que poñer a V16. Ou seja, conclusión, a familia que permanece unida non vai ao cuarto de baño unida. Podería ser. Podería ser a fórmula. A ver, é unha necesidade como outra calquera. Hai que naturalizarlo, tampouco é nada. Sí, pero podese naturalizar e manter unha certa privacidade tamén, ou non? Quero dicir, é un momento un pouco íntimo, digamos, non sei se vos gusta compartir ese momento. É que isto de ir ao baño ten moitísimas cousas, non? Porque, por exemplo, hai xente que é de posición lenta e necesita tempo. É verdad. É dicir, é malo, é relaxarse. Eu lembrome que bueno, ahora xa non porque todo está en digital, entón levo móvil, pero eu tiña un revistero no váter, sacaronmo. O sea, sacaronmo porque... Para que apuraras. Non, porque me dixeron que aquilo era unha guarrería e tal, pero claro, é que eu son de posición lenta, levamos o seu tempo. Entón, que fago? Xa lera todos os produtos, os xeles e todo eso, sabía que... Xa sabías o modo de uso de todos os champús. Entón, pois tiña ali revistas de coches, tiña cousas así que me interesaban a mí, pois mentres esperaba, pois iba lendo. Esa é unha guarrería, unha porquería, non sei que, pero vamos a ver, aparte non había ningún tipo de contaminación, porque eu collo, séntome, collo a revista, leo, antes de poño a revista no sitio. E con que man colle a revista? En ese caso era ca esquerda. A esquerda considérase en moitos países a man do cuarto de baño e por iso é unha falta de respecto tocar a determinadas persoas coa man esquerda. Ah, sí.
Pois tarde. De todos os xeitos, que me quedei, como un detalle, quedei pasmado. Nesa casa que estuveses tantos meses aí metido dentro, en la que te enamoraches e todo, eras 19 persoas? Un cuarto de baño. Un cuarto de baño? Un baño e unha ducha. Pero solo un retrete? Solo un retrete e de por riba estaba conectado ca ducha. O sea, que se estaba alguén na ducha, ti xa, o sea, si es de exposición lenta e necesitas relaxarse, es como... Entonces, era un caos. E ademais non tiña pecho, o sea, dabas así a porta e abría. Xo fan aí para xerar tensión. Eu fixen varias coñas con eso para fastidiar. Pero era o único nin sitio... falamos, claro. Eu collí unha papelera. Pero era o único sitio onde non había cámaras, non, Edi? Non, aí non había cámara. Bueno, había micro. Micro sí, Micro que sí. decía, joder, non sei que escutar aquí, que van a escutar, pero sí, había micro e non había cámaras. Bueno, pero un motivo de crispación, claro que sí, para empezar xa... Fue unha hora, encerreime aí atrás nun simulacro desa mesma casa e sí que había cámara. É moi incómodo estar no baño cunha cámara mirándote, o sea, é como estás así, para que non te miren para cá.